Día de novo, seguimos aquí sentados seguindo a seguinte rolda de prensa que, como sabedes, é para darvos conta dunha iniciativa impulsada desde a Policía Local que eu diría que xa está plenamente consolidada e que cada ano vai suscitando un maior interese. Trátanse das charlas sobre ocio nocturno que imparte Martín Camba, que me acompaña aquí, Policía Local da nosa cidade e que xa todos coñecedes. Coñecédelo vos e coñecen máis de 3.000 mozos e mozas que o ano pasado asistiron a estas charlas, un número, pois creo que demostra claramente que hai interese e que realmente nos anima a repetir. Estas charlas están pensadas para concienciar a mocidade sobre as consecuencias que poden ter determinadas conductas incívicas asociadas ao ocio nocturno, conductas que están, como sabedes, recollidas e sancionadas nas ordenanzas municipais. Falamos de accións como beber na rúa, berrar, facer botellón, ouriñar, actos que moitas veces quen os comete non é consciente das consecuencias que podan ter para el. Explicalas e concienciar tanto os mozos e mozas como as súas familias é o obxectivo desta iniciativa, que é complementaria con outras actividades que tamén se desenvolven desde outros departamentos municipais como poden ser mocidade ou dereitos sociais. Todas elas, pois, na procura dun ocio nocturno máis saudable, tamén máis respetuoso coa convivencia e mesmo co noso patrimonio. Estas charlas están dirixidas a alumnos de bacharelato e vanse desenvolver ao longo das próximas semanas nos institutos, centros de formación profesional e mesmo residencias e colexios maiores. Daravos Martín todos os detalles. Eu só quero, para rematar, agradecerlle tamén públicamente o seu empeño e a súa dedicación para que este programa saia adiante e chegue a máis mozos e mozas. Martín, todo o tempo. Bueno, bons días a todas e a todos. Gracias por estar aquí. Como ben dixo o concelleiro, pois estas charlas xurden fai 3 anos, xurden casi por casualidade. Empezaron a ser os seus destinatarios o alumnado de primeiro de bacharelato, concretamente dun único instituto. Tuvo bastante boa acollida nesa clase. Desa clase fixos extensivo a todo o instituto, de todo o instituto a todos os centros de educación secundaria de Santiago e de aí o ambiente universitario. Como novidade deste ano, aparte de repetir en todos os centros de enseñanza secundaria e tamén nas residencias universitarias, pois tamén se acolleron, despois dunha experiencia piloto que tuvo lugar o ano pasado, as AMPAs. Penso que é unha boa idea abarcar tamén as AMPAs, porque é unha forma de acoller todos os puntos de vista do ocio nocturno. Pretendemos concienciar a través da información. Información que, como ben dixo o concelleiro, transmítese nos centros educativos, é dicir, o ámbito educativo, transmítese a nivel social. Nosa labor policial, en moitos casos, ten un trasfondo social. E unha terceira vía son a familiar. E aí é onde xurde o tema de impartir nas AMPAs. Eses pais que moitas veces están preocupados polo ocio nocturno dos seus fillos, que errores cometen, que situacións de risco se dan, pois información. Información é fundamental. Así, información nas aulas, información na casa e información tamén a pé de calle por parte da policía. Pois deso se trata, e por eso a novidade deste ano son as AMPAs. O ano pasado xa se fixeron un par de AMPAs, tuvo moitísima boa acollida. Este ano, a día de hoxe, que a presentación, pois xa hai 5 centros, cas súas 5 correspondentes AMPAs, que van a ter esta charla. Non sei se queredes preguntar algunha cousiña máis. Cando e onde será a primeira charla? Pois esta programación empeza o día 1, xa creo recordar no colexio Peleteiro, e a partir de aí, bueno, pois xa están cerradas Rosalía, Antón Fraguas, Cluny, Salle e algún outro centro máis que ahora mesmo non recordo. A día de hoxe están interesadas a de Antón Fraguas, a de Cluny, a da Salle, e estamos tratando de ultimar a de Rosalía tamén. Bueno, aquí asocia sempre a charla que vai un policía solta un rollo de normativa. Non é exactamente así. As charlas procúrase que haxa un diálogo, un coloquio, unha cercanía, por así decirlo, porque de nada sirve chegar
soltar unha serie de normas que as podes buscar en Google, básase máis na concienciación a través de exemplos. Que situacións provocan que problemas? O máis visible, o descanso dos veciños. Pero, bueno, habría moitos outros, a suciedade dun botellón, o ruído, condutas incívicas como o uriñar na vía pública, que consecuencias, que malestar lle pode xerar aos veciños pois ese tipo de actuacións? Pois a través da concienciación, porque eles non perciben esas mismas situacións sentados e tranquilos nunha aula que despois de noite, como diría a canción, con alcohol nas venas. É diferente, pois sentados nunha aula, entre todos, vamos falalo, e despois tamén, cando explicamos a normativa, eles teñen queixas desa normativa. Pois isto non debería de ser así e tal. Pois trátaselle de explicar por que iso así, que se trata con esa normativa específica, porque a veces unha simple palabra pois cambia o sentido do artigo. Pois trátase de explicar precisamente por que iso é así. Pero sempre dunha forma cercana, non porque senón non chega. Máis preguntas? Pois moitísimas gracias. Gracias, Martín.